Boas noites, dis que por San Vicente o inverno perde un dente, pero San Vicente foi onte e o inverno morde hoxe máis ca nunca. A Galicia inteira está baixo os efectos da borrasca Ingrid cun forte temporal que se fai notar da costa á montaña. Comezamos pola información de servizo que a situación nas nosas estradas. A provincia de Ourense é a máis castigada agora mesmo. Andrea Otero está a carón da A52 en Xinzo. Adiante, Andrea. Que tal, Pablo? Sí, pois continúan os problemas de circulación na autovía das Rías Baixas na A52 por mor deste intenso temporal de neve. De feito, a Dirección Xeral de Tráfico aínda mantén esa prohibición de circulación de vehículos pesados ata novo aviso. Se falamos das incidencias que se foron rexistrando ao longo desta complicada xornada a nivel meteorolóxico, cabe destacar un camión que esvarou nesta autovía e quedou atravesado impedindo o paso ao seu límite case coa provincia de Ourense. Polo tanto, moita precaución nas estradas porque son xornadas realmente adversas. Polo tanto, é importante non coller o coche se non é estrictamente necesario e informarse do estado das estradas con suficiente antelación. A neve complicou a situación na A52 ao seu paso pola provincia de Ourense. A DXT mantén durante esta xornada a prohibición de circular a camións ata novo aviso en función da evolución do tempo. Temos que embolsar camións porque iso é o peor que nos pode pasar, que un camión se queda atravesado na mitad da estrada, en concreto aquí na autoestrada, corte totalmente a vía, non? He hecho para bajarnos y ya está. Y nadie no sabe nada cuando hay que estar y qué tiempo y todo eso. Nada, no sabe nada. O corte prodúcese desde Zamora, afectando máis de 400 camións que viñan en dirección a Galicia. Máis alá da prohibición aos camións, nalgúns tramos da vía, o paso polos concellos da Mezquita, Agudiña, Ríos e Vilar de Bos, a situación de alerta vermella obrigou o resto de vehículos a circular con cadeas e limitando a velocidade a 30 km por hora. As máquinas quitaneves non daban feito. Cantidad de neve tal ahora mismo que aunque pase unha quitaneve ou non haber tampouco circulación, pois claro, volve a cubrir de seguido. Houbo avisos por vehículos que quedaron inmovilizados e tamén quen dubidou se continuar marcha ante a situación da autovía. Este tempo, ahora estamos hablando con el jefe a ver se podemos seguir ou esperamos aquí ou non sei, de verdad que... A precaución é sempre a mellor opción. Tamén hai centos de camións atrapados na autovía A6, o seu paso pola provincia de Lugo. Non poden circular no tramo que vai entre o Corgo e Pedrafita. Patricia. Sí, están parados nas áreas de servizo onde se verán obrigados a pasar a noite. Ata novo aviso, a DXT prohibiu a circulación de vehículos pesados dende preto da cidade de Lugo en esa área de servizo do Corgo, a última na que podían parar esta tarde. Cando nos pasamos por ali acumulábanse dúcias de camións ali en os arredores porque xa non cabían no aparcadoiro desa área de servizo. Para o resto dos vehículos, para os coches, a A6 si está aberta, pódese circular porque o paso das máquinas quitaneves é constante. Con todo, hai tramos donde se complica. Fixemos ese viaxe esta tarde, comezou a nevar con intensidade en Baralla e para acceder aquí a Pedrafita foi necesario colocarlle as cadeas ao coche. A autovía A6 mantivo a circulación durante toda a xornada, aínda que con acceso restringido para os camións. Primeiro na fronteira de Lugo con León, pero a esta hora a DXT xa proíbe o tráfico de vehículos pesados en todo o tramo que vai de Pedrafita ata o Corgo. Llevo aquí parado desde las 2 de la tarde. ¿Y cal é a previsión? No nos han dicho nada todavía. Imagínate, me pararon aquí en la Guardia Civil y nos mandaron para aquí al sitio este del área de servicio y nada, estoy aquí esperando a ver si nos dicen que salimos esta noche, pero yo creo que esta noche no vamos a salir tampoco. Creo que no vamos a quedarnos esta noche aquí a dormir. Pero vamos, no lo veo yo muy claro ni muy lógico porque las carreteras están limpias. O sea, la carretera se puede circular perfectamente. Entonces no sé por qué nos tienen parado. A autovía do noroeste está transitable, pero perigosa ao seu paso pola provincia de Lugo. Durante a tarde nevou con intensidade nas zonas máis altas da montaña e houbo que usar cadeas no treito que vai de Noceda a Pedrafita. Pero o paso continuo das máquinas quitaneves garantiu a circulación ao longo de toda a xornada. Están seguido pasando as palas e tal ao largo do día, é moi difícil que as carreteras estén cortadas. Desde as Nogais ata a Coruña, a A6 estivo limpa casi todo o día, aínda que contra a noite empezou a nevar con intensidade á altura de Baralla.
Os camioneiros parados pola neve prepáranse para afrontar a noite e a incerteza. Sen saber cando poderán continuar a súa ruta, esperan con resignación e tiran de provisións e de camaradería. Gomeán, Concello do Corgo, provincia de Lugo. Tocou parada obrigada. Nos llegaron aquí y ya veis cómo está el panorama. E a vida segue transcorrendo sen circular. Pues esperamos en el camión y nada más. Hemos estado ya comiendo en el bar, en mediodía. Nos hemos encontrado muchas veces que no tienes provisiones, no tienes comida y te apañas con algún compañero. Adaptarse ao repentino cambio de plans. Es viernes ya y tocaba hacer el descanso. Pero 45 horas de descanso del tacógrafo y descansar en Madrid y al final lo tengo que hacer aquí. Yo soy de Madrid y no conozco este sitio. Tengo que sacar a la perrita, hacerse sus necesidades y todo eso con sus cosas. Yo llevo un trailer de esto, entonces claro, tengo 2 camas y luego tengo una cuna para la perrita que tengo aquí. Y se duerme bien con calefacción y está muy bien. Está cómodo, lo que pasa es que donde esté uno en su casa no es igual a dormir en un camión, eso es lo primero. Centos de vidas agardando. Os problemas de circulación máis graves concéntrase nas estradas secundarias a estas horas. Hai 80 vías de titularidade provincial en nivel de alerta, das cales 2 están en nivel negro, con prohibición total de circulación no ramal de Cabeza de Manzaneda e noutra vía na zona de Ganade, no concello de Xinzo. En varios destes puntos, efectivos da Garda Civil tiveron que auxiliar conductores atrapados, como amosan as imaxes gravadas no concello de Bande. O traballo das máquinas quitaneves é fundamental para manter as estradas transitables. Hoxe traballaban arreo na nosa comunidade. Cunha nevarada como a de hoxe, o traballo das máquinas quitaneves é o que fai que as aldeas e as vilas non queden incomunicadas. Este camión da Deputación de Ourense traballa estora en Parada do Sil, pero moi pendentes de onde vire a neve. Dependendo do tempo que vaya vindo, pois a mellor chámanos a media mañá e cambiamos para outra zona. Bueno, estamos segundo a previsión dos encargados que van vendo as carreteras e nos imos indo onde hai previsión. En cuestión de minutos a situación pode complicarse e os coches quedaren atrapados. Teñen que ser rápidos para evitar que a neve cubra o firme. Aquí, cuchilla para arriba e para baixo. Aquí regulamos máis para a esquerda, máis para a dereita. E aquí, os metros de carretera. Temos carreteras estreitas cunha pasada, a cuchilla colle 3 metros e pico, entón chegamos. Si a carretera é un pouco máis ancha, vamos por un lado e volvemos por outro. Garantir a seguridade do tráfico é o máis importante. Para un coche normal é difícil porque patina e non andan, pero no quitaneves pode nevar moito máis que damos quitado. Temos moito margen de cuchilla para quitar neve. A Restora traballan para despexar as estradas ourensás outros 8 camións quitaneves da Deputación máis maquinaria e vehículos de apoio, ademais 10 quitaneves da Xunta e 22 de Fomento. A estes hai que sumar 10 cos que contan os concellos de montaña.